Oh, qué hermoso día de primavera. As plantas medraron. Este ano a plantación foi un éxito. Dentro dos meses teremos que recollela. Poñémonos a traballar. Olvidaime da miña pala, préstame unha. Colle esta, eu teño outra. Que é isto? Axúdame a desenterralo. É un tesouro. Paco, ven a miralo. Que é isto? Veña, imos a casa. Verdade, hai que levar o tesouro. ¡Yija! Vamos, deixa de facer o parvo e cabalgar. Adeus, cabaliño. Veña, entremos. Sígote. Esperademe. Aí en un sitio. Vamos a vender o tesouro. Bos días. Bos días. Canto daría por este tesouro? Deixademe ver. Deus meu. Toma este cheque. Miña santa, trato feito. Adeus. Adeus. Somos ricos! Cando chegará o caseiro? Xa estamos fartos de esperar. Alí chega. Aquí chego para firmar o contrato. Aquí tes o diñeiro. Danos a casa. Toda vosa. Vamos a vela. E esa casa? É dos veciños novos. Outra? Que raro, mellor vou avisar as autoridades. A ver se aquí nos axudan a adivinar de onde sacan o diñeiro para tantos caprichos. Abrid a porta, sabemos que tedes o tesouro. Non temos nada. Tirade a porta. A por eles. Imos. Eu non fixen nada. Foron eles. Cálate. Axuda. Non. Socorro. Vou polo tesouro. Uns días máis tarde. Traigo o tesouro. Moitas grazas. É un gran tesouro. E así foi como chegou o tesouro de Caldas.